Ola, bo día a todos e a todas e benvidos a un novo videotutorial de AMPE Galicia, no que nesta ocasión imos a ver como é o procedimento de inscripción nas oposicións para funcionario docente da Consellería de Cultura, Educación e Universidade. Sabedes que o sistema de inscripción é exclusivamente por vía telemática e comprende ou vai a comprender tres pasos fundamentais. Un paso vai a ser a cobertura da solicitude cos nosos datos, outro paso vai a ser o pago das taxas correspondentes e o último paso vai a ser a entrega de toda a documentación, tanto a solicitude como aquela documentación que queiramos anexar, na sede electrónica da Xunta de Galicia. Antes de comezar o procedimento, eu vos aconsello que teñades a man unha serie de cuestións, unha serie de ferramentas que ao longo de todo o proceso imos a necesitar, ben sexa nun momento ou noutro. Que convén ter preparado? Pois convén primeiro asegurarnos de que temos actualizada e que coñecemos a nosa clave da chave 365. Ben é certo que hai outros sistemas que nos van a permitir a entrega da solicitude e a cobertura da solicitude de inscripción, como pode ser pois, o correo corporativo da Xunta eduxunta.gal, no caso de que dispoñamos del, ou un certificado digital, como pode ser o do DNI electrónico, pero eu sempre aconsello por comodidade, por rapidez, porque é o que menos problemas desde o meu punto de vista dá, utilizar a chave 365. Outra cuestión que convén que teñamos preparado é unha carpeta no escritorio do ordenador desde onde vayamos a facer a inscripción, donde teñamos escaneada ou ben en formato, nun dos formatos que son válidos para a sede electrónica, que hai un montón de formatos que son válidos, un deles pode ser o PDF, que é quizáis o máis cómodo, tamén nos vale en formato imaxe, de toda aquela documentación que nos queiramos anexar á solicitude. Vale? Como pode ser, por exemplo, un título universitario, o certificado do CELGA, o certificado do máster de formación de profesorado naqueles casos onde sexa un requisito, etc. etc. Por que convén telos guardados nun cartafolo ou nunha carpeta no escritorio? Porque cando teñamos que dar o último paso do que falábamos anteriormente, que é a presentación na sede electrónica, vainos a pedir que anexemos esa documentación no caso de que queiramos ou sexa necesario que anexemos. Unha vez feitas estas consideracións iniciais, imos a pasar xa directamente ao que é o procedimento de inscripción. Para iso, temos que entrar no enderezo de correo electrónico edu.xunta.gal/oposicións, onde se nos vai abrir pois, o aplicativo en sí para poder cubrir a instancia de participación. Un aplicativo que despois, unha vez iniciado o procedimento das oposicións, tamén nos vai a servir para consultar pois, os chamamentos que nos vayan facendo os tribunais, as notas que vayan publicando, todo o que teña que ver co procedimento xa en sí unha vez iniciada as oposicións. Vale, unha vez que entramos neste aplicativo, o primeiro que imos a ter que facer é identificarnos, e para iso debemos premer no botón verde, que é como un botón de acendido dun dispositivo, de calquera dispositivo electrónico, unha icona moi semellante ao de botón de acendido de calquera aparello, que aparece aquí en verde na marxe superior dereita da pantalla, clicamos aí e nos vai a pedir que nos identifiquemos. Vale, temos varios sistemas para identificarnos como usuario de educación, coa chave 365 ou como usuario da Xunta. Como usuario de educación o que nos vai a pedir é o noso enderezo de correo electrónico corporativo de dominio edu.xunta.gal e o noso contrasinal. Eu, como dicía anteriormente tamén, prefiro sempre usar a chave 365, parece un método que dá bastante menos problemas en xeral e que a vamos a ter que utilizar tamén despois máis adiante no derradeiro paso. Entón, clicaríamos en chave 365 e nos vai a pedir que introduzamos o noso DNI e o noso contrasinal para a chave 365. Unha vez que nos identificamos como usuarios, vemos que xa nos aparece aquí, se a administración ten datos, xa nos vai aparecer aquí o noso nome completo e o menú que inicialmente era máis reducido vaise ampliando.
Que é o que temos que facer? Vedes que tedes aquí, como vos comentaba antes, que esta aplicación, unha vez que nos identificamos, despois nos vai a permitir facer comunicacións ao tribunal, ver as consultas públicas dos tribunais, do que vayan publicando os diferentes tribunais, podemos acceder tamén a preguntas frecuentes que colga a administración, pois para axudarnos un pouco no procedimento, etc. etc. O primeiro que teremos que facer será ir ao premer no botón de as miñas instancias. Unha vez que facemos o das miñas instancias, vemos que temos aquí, se nos abre outro desplegable, donde o primeiro que temos que facer é ir a convocatorias en prazo aberto e seleccionar aquela convocatoria na que queremos participar. Vale, en plazo de matrícula agora mesmo temos servicio de secundaria e as de servicio de primaria. As de servicio de primaria están pensados para matricularnos nas oposicións de calquera especialidade do corpo de mestres e o de servicio de secundaria abrangue pois, todas as especialidades do corpo de profesores de ensino secundario, profesores de formación profesional, ensinanzas de réximen especial, etc. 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 O que non é corpo de mestres. Entón, bueno, eu vouvos a facer un pouco, ensinarvos un pouquiño as diferenzas que pode haber, son mínimas entre a instancia de secundaria e a de primaria, e logo despois o procedimento de pago de taxas e de entrega na sede electrónica é o mesmo para os dous casos. Entón, bueno, que teríamos que facer? Pois imaginadevos que eu me vou a matricular nas de secundaria, vamos a empezar por secundaria, logo vos ensino como sería a instancia no caso de primaria, porque hai algunha pequena modificación. Clicaríamos servicio de secundaria e crear nova instancia. Eu aquí, como xa estuve un pouco focellando no que é o aplicativo, teño xa unha instancia que fixen anteriormente, que a teño pechada, pecheina, e a única opción que me dá é acceder a ela para, si por calquera circunstancia un non completo algún dos tres pasos que vos decía inicialmente, é dicir, se me quedei, por exemplo, en pagar as taxas ou me quedei, paguei as taxas pero non o entreguei na sede electrónica, podo retomar todo o procedimento, case desde o principio. Entón, bueno, no meu caso, para que vexades como crear unha instancia desde cero, pois escolleríamos eso, o servizo de secundaria, e premeríamos en crear nova instancia. Vedes que vamos a pasar por 4 pasos: a solicitude, documentación, revisar instancia e presentación. De momento é algo que nos vai guiando paso por paso. Se queremos ir a documentación non nos vai a deixar hasta que teñamos cuberta toda a documentación que é precisa da solicitude. O mesmo pasa con revisar instancia e o mesmo pasa coa presentación. Vale, pois en solicitude vannos a pedir os nosos datos persoais que teremos que cumplimentar. Vedes que os que teñen un asterisco son de obrigado, hai que cubrilos de maneira obrigatoria. Entonces, bueno, data de nacemento, abriríamos o desplegable, escolleríamos mes, escolleríamos o ano e escolleríamos o día de nacemento, vale? Entonces xa nos queda aí marcado. País de nacemento mesmo, país de nacionalidade o mesmo, abriríamos o desplegable. Provincia de nacemento, pois faríamos o mesmo, cubriríamos pois todos os datos que nos está a pedir. Lugar de nacemento, cubrir só se o país de nacemento non é España, como no meu caso é España, pois non teria que cubrir nada. No caso de que eu puxese aquí algo accidentalmente e intento pasar ao seguinte pestana, xa me vai a saltar un aviso. É importante que cumplimentamos un teléfono móvil e un correo electrónico para que nos poida mandar a administración pois calquera tipo de notificación. Temos que cubrir tamén un enderezo, o país de onde está a nosa localidade de residencia, xa nos aparece aí como frecuente, vale? Escollemos o concello tamén, e o código postal e a localidade. Vale, esos serían en principio todos os datos persoais, tanto enderezos e contactos, que son necesarios facer. Logo despois tenemos os datos para efectos de notificación, onde indicamos que calquera notificación que nos teña que facer a Consellería sobre a nosa solicitude o vai a facer a través do sistema de notificacións Notificagal e nos lo vai a facer a persoa solicitante.
Logo despois teremos que pasar a indicar a que corpo e a que especialidade nos vamos a presentar. Como vos decía inicialmente ou anteriormente, cando clicamos no servizo de secundaria nos pode servir tanto para a inspección de educación como para profesores de ensino secundario, como para profesores de escolas oficiais de idiomas e como para os profesores de artes plásticas e deseños, que son as especialidades englobadas dentro do que poderíamos denominar con unha denominación de xenérica de secundaria, vale? Entonces, bueno, escolleríamos o corpo correspondente, no meu caso, profesores de ensino secundario, escolleríamos unha especialidade, por exemplo, matemáticas, e o seguinte que teremos que facer é escoller a quenda de acceso. A propia orden de convocatoria establece que soamente podemos presentar unha solicitude por corpo, vale? Salvo que nos presentemos a máis dunha especialidade, no que ou que iramos matricularnos en máis dunha especialidade, no que teremos que cubrir unha instancia ou facer unha solicitude por cada especialidade na que nos queiramos inscribir. O feito de inscribirse en varias especialidades, xa o indica tamén a propia orde de convocatoria, non significa que poidamos acudir ao examen. O máis probable é que nos coincidan as datas e que solamente poidamos ir a unha delas. O que pasa é que hai moita xente que se matricula en un par de especialidades para logo, despois, a hora da verdade, pois seleccionar a cal se quere presentar. Unha vez que temos escollido o corpo e a especialidade a que aspiramos, temos que escoller a quenda pola que vamos participar, se é a adquisición de outra especialidade dentro do mesmo corpo, si vamos ao procedimento de promoción interna, o que chamamos promoción interna, que é acceso desde o corpo inferior dun grupo superior, inferior a un grupo superior, do A2 ou A1, por exemplo, se quero ir desde o corpo de mestres ao corpo de secundaria. Persoas, reserva para persoas con discapacidade para o acceso libre, a quenda libre ou a reserva de discapacitados para a promoción interna. No meu caso, por exemplo, marcaría libre. Logo me pregunta se alego e xustifico estar exento do examen da lingua galega. Aquí se teño o CELGA 4, o cursei o bacharelato en Galicia en galego, se teño os cursos de iniciación e perfeccionamento antigos, calquera documento que acredite que eu estou en posesión do CELGA 4 ou equivalente, entón tería que marcar sí. Se non teño esa xustificación, se non podo acreditar o coñecemento de lingua galega de ninguna maneira, tería que clicar en non e eso vai a supoñer que logo despois teña que facer a proba de galego. Como vedes, alega e xustifica estar exento do examen de lingua castelán. No meu caso, como nos datos persoais indiquei que a miña nacionalidade era española, xa me aparece marcado por defecto que sí, porque o feito de ter a nacionalidade española xa sirve para acreditar que eu coñezo a lingua. E logo teño unha pestana abaixo que solicita adaptación de tempo e medios. Isto é, por se eu teño algún tipo de discapacidade ou de diversidade funcional e quero pois solicitar, por exemplo, que, bueno, pois como vou un pouco lento escribindo, pois que o tribunal me poida dar unha certa marxe á hora de entregar o exame, ou que se vai a presentar, teño problemas auditivos e van a dar algún tipo de explicación que me poñen o máis cerca posible dos membros do tribunal, etc. etc. Calquera tipo de adaptación de tempo ou de medios que me fagan falta. Ou necesito algún tipo de material braille, etc. etc. Logo, tería que indicar que tipo de pago vou a facer das tasas. Se é o pago completo, se é o pago exento ou é o pago bonificado. É dicir, se teño que pagar completamente a taxa, se estou exento de pagar nada ou unha taxa bonificada onde teño que pagar pois menos cantidade. Temos, ademais, explicado cales son as causas de exención, cales son as causas de bonificación. Entonces, bueno, se eu estou en algunha destas casuísticas, clicaría na opción correspondente para que a administración saiba que eu estou facendo o pago da taxa pois, bonificado ou se estou exento da taxa. Na maior parte dos casos teremos que pagar a taxa completa, vale? E no caso de que estedes en algunha desas casuísticas, pois teredes que clicar na opción correspondente e logo despois presentar a documentación acreditativa. Pasamos ao seguinte apartado, onde teremos que escoller a titulación que alegamos e xustificamos para o ingreso no corpo. Entón, bueno, abriríamos o desplegable. No caso de secundario, os requisitos son ter unha enxeñería, un grau ou unha licenciatura ou equivalente. Podemos poñer, por exemplo, unha licenciatura.
seleccionaríamos o organismo que nos expediu esa licenciatura, buscamos a universidade na que nos obtivemos a nosa titulación, por exemplo, a Universidade de Santiago de Compostela, buscamos a nosa titulación, pois vamos a buscar, por exemplo, licenciado en Matemáticas, porque nos estamos presentando a Matemáticas, pero nos serviría calquera outra licenciatura, porque sabedes que para o corpo de secundaria o requisito xeral de titulación é ter unha enxeñería, licenciatura ou grado, independentemente de en que eu podome presentar a calquera especialidade. Outra cousa é que despois eu me poida quedar ou non nas listas de interinidades no caso de non obter plaza, porque aí sí que vai a depender de se a miña titulación é algunha de que para cada especialidade se recolle na orden de titulacións do 20 de novembro de 2019. No caso de que a miña titulación concreta non aparecese no desplegable, podo clicar aquí en mostrar máis titulacións e abriríamos o abanico de titulacións. Temos que poñer a data da titulación, que é a que figura no noso título universitario ou no certificado de pago de aboamento das tasas correspondentes. Vamos poñer, por exemplo, pois que a obtivemos no ano 2000, por poñer un exemplo. E foi o 27 de xuño. Vale? Se temos algunha especialidade ou mención da titulación, pois teríamos que escollelo, senón poñeríamos sen especificar. Logo, despois, a formación pedagóxica. No caso de secundaria, sabedes que outro dos requisitos é estar en posesión do máster de formación do profesorado ou as súas equivalencias, é dicir, acreditar que temos o CAP ou que anteriormente, o 1 de outubro do 2009, impartimos docencia durante 12 meses. No meu caso, bueno, pois poríamos que sí, e alegamos pois que é o que temos: o título oficial de máster universitario, o título de especialización didáctica CAP ou CCP, o título de mestre ou licenciado en pedagogía, que tamén nos vale, ou a formación que impartimos docencia durante 12 meses con anterioridade ao 1 de outubro de 2009. Marcaría, por exemplo, pois que teño o título de máster. Logo hai outra parte importante, sabedes que ven clicado por defecto, entón é importante que non o descliquemos porque desexo ser incluído nas listas de interinidades a especialidade que me estou presentando. Se eu o desclico non me van a incluir, no caso de que non o teña plaza. Se eu o deixo clicado, pois vanme a incluir, sempre e cando, repito, a miña titulación, a que eu alego para presentarme ao corpo, sexa algunha das que, para a especialidade que me estou presentando, figuran na orde do 20 de novembro de 2019. Que ocorre se a miña titulación non é unha desas que aparecen nesa orden para esa especialidade? Imaginadevos, por exemplo, que eu, que me estou matriculando agora mesmo en Matemáticas, son licenciado en Filoloxía, por exemplo. Pode resultar paradóxico, pero podo presentarme a Matemáticas. Nese caso, como a miña titulación, que é licenciado en Filoloxía, non é unha das que aparece recollidas para Matemáticas na orde do 20 de novembro de 2019, para quedarme na lista de interinidades e sustitucións, vou a ter que superar a primeira proba. Senón, non vou a quedar por moito que eu clique esta opción. Ora, se non a clico, evidentemente xa non me van a incluir de todas. Outra titulación distinta da anterior que alega e xustifica para a incorporación ás listas. Ollo con isto porque moita xente se leva a engano e a confusión e pensa que isto é, bueno, pois eu presento-me a Matemáticas, seguindo co exemplo anterior, eu presento-me a Matemáticas, pero como son licenciado en Filoloxía, pois eu meto aí esa titulación e me van a incorporar tamén as listas de inglés, por exemplo. Non é certo, solamente me vou a incorporar ás listas da especialidade ás que me estou presentando. Nin máis nin menos, salvo no caso de mestres, que veremos despois, que tamén nos podemos incorporar á lista de orientación se temos unha titulación necesaria. Vale? Pero, bueno, por que se pon isto? Pois, imaginadevos que eu estou no exemplo anterior, que me estou matriculando en Matemáticas, son licenciado en Filoloxía, pero tamén son licenciado en Matemáticas. É dicir, unha vez que acabei a carreira de Filoloxía, fixen tamén a carreira de Matemáticas porque sempre me gustaron e, bueno, voume presentar en Matemáticas. Pero resulta que a titulación que eu quero alegar
como para ingreso ao corpo, é dicir, a que marco aquí arriba, interésame meter a licenciatura en filoloxía porque teño mellor expediente. Entonces, interésame metela aí porque vai a ser a que me teñan en conta para o baremo. E como teño mellor expediente e teño puntuación por expediente, alego filoloxía. Pero quero quedarme nas listas de matemáticas independientemente do que pase coa primeira proba. Entonces, como son licenciado en matemáticas, podo clicar aquí que sí que teño outra titulación e meter os datos da especialidade da titulación de matemáticas e desta maneira quedaría incluído nas listas tamén porque teño a titulación correspondente. E con isto remataríamos o que é o primeiro paso da presentación da nosa instancia, que é a cobertura de toda a solicitude. Vamos a ver que ocurriría no caso do corpo de mestres. No caso do corpo de mestres, bueno, faríamos o mismo, nos identificaríamos arriba, iríamos ás miñas instancias, crear nova instancia escollendo o corpo o servizo de primaria e o corpo de profesores de mestres, vamos, e como vedes, o que é a interface é a mesma, son 4 pestanas, a solicitude, e vamos a ir, a primeira parte son os datos persoais igual, vamos a ir ás diferenzas, vale? Aquí escolleríamos o corpo de mestres, espera que non o teño ben, porque debo de estar con outra instancia diferente, dame un segundiño, porque vamos a escoller servizo de primaria, creamos unha nova instancia, bueno, teríamos aquí que meter outra vez os datos persoais, e vamos entonces o que nos interesa. Seleccionaríamos, aquí solamente nos dá a opción do corpo de mestres, seleccionaríamos a especialidade, imaginadevos que eu me vou a presentar a educación primaria, escolleríamos a forma de acceso, igual que antes, libre, alegamos que estamos exentos do examen de galego, o de lingua castelá pola propia nacionalidade, e aquí aparece unha das primeiras diferenzas con respecto á secundaria. Localidade solicitada de exame. No caso do corpo de mestres, sí que se nos permite que nos fagamos unha preferencia de onde queremos facer o examen, porque vai haber tribunais, en principio, dependendo do número de solicitudes que poida haber, nas principais cidades de Galicia. Entón, nos podemos escoller pois, cal preferimos, vale? Entón, imaginade, bueno, pois eu prefiro examinarme en Lugo. Isto non quere decir que obligatoriamente a Consellería de Educación me teña que examinar en Lugo. É unha preferencia. Logo, despois, se non hai solicitudes suficientes para facer un tribunal en Lugo, a Consellería pode asignar outra localidade de exame. Vale? Non é obrigación da Consellería ou da Administración ter que examinarte na localidade que ti solicitas. O mismo que antes, podemos solicitar a adaptación de tempo e medios, o mismo de antes o tipo de tasas que pagamos e o mismo de antes pois a titulación que nos alegamos para o ingreso no corpo e a de inclusión nas listas que aparece clicado por defecto, outra titulación distinta da anterior que alegamos e justificamos para a incorporación ás listas, o mesmo exemplo que presentábamos antes pode nos ser útil, pode nos servir, imaginadevos que eu pois teño a titulación de grao en mestre coa mención de educación física, teño unha nota espectacular e a quero alegar, pero quero presentarme a primaria, entonces se eu teño primaria, o grado de primaria tamén, podo alegar a de educación física en titulación para que me apuntúen o expediente e a de o grado de mestre en primaria, con mención primaria, para incorporación ás listas. E aquí aparece tamén a titulación que alegamos e justificamos para a incorporación ás listas de orientación. Se clicamos que sí que acredito a titulación para que me inclúan tamén en orientación, pois terei que seleccionar pois que tipo de titulación teño, vale? Organismo, universidade, pois o mismo que antes no desplegable, pois Universidade de Santiago, e a titulación, vale? Grado en pedagogía ou grado en psicoloxía deste tal, senón pois ao mesmo a data e a especialidade ou mención. Logo despois, bueno, pois venos aquí unha serie de información básica sobre protección de datos persoais. Vale? Nada, se volvemos ao exemplo anterior, xa de secundaria, porque agora xa non vamos a distinguir primaria ou secundaria, porque a partir desta pestana, as seguintes, a de documentación, revisar instancia e presentación, son as mesmas, non hai ningunha diferenza. Entón, bueno, unha vez que temos coberta a solicitude, daríamos a guardar e seguinte.
Se houbese algún tipo de erro, nos aparecería aquí unha mensaxe en cor vermello, pois indicando pois, que hai algún tipo de erro, pois por exemplo, non cubriches o teléfono, non aparecen aí, vale? E ahora ben, pois, o tema da documentación, vale? Seguimos cubrindo pois a instancia e ven o tema da documentación. Primeiro nos aparece un aviso de que a persoa solicitante ou a seu representante declara pois, que todo é certo, que non tal, bueno, pois unha serie de cuestións que nos informan aí. E logo a documentación que se presenta ou xa presentada con anterioridade. Sabedes que si participamos en convocatorias anteriores e entregamos xa no seu momento, cando fixemos a inscripción, a documentación, non é necesario que a volvamos a presentar. E tampouco é necesario presentar en ningún caso, ainda que sexa a primeira vez que nos presentamos, outro tipo de documentación que veremos un poquinho máis adiante. Vale? Entón, vamos a ver aquí que documentación aparece para todas as persoas aspirantes. O primeiro que atopamos é certificación académica oficial que acredite que se realizaron todos os estudos para obtención deste xunto co recibo acreditativo conforme se efectuou o pagamento correspondente dos dereitos de expedición no caso de non dispor do título. Que é isto? Pois imaginadevos que eu acabo de rematar a carreira e non teño aínda o título universitario oficial, pero si teño a certificación académica da miña universidade, onde dice que eu pois rematei todos os estudos e ademais teño un certificado de que aboei esos dereitos de expedición do título, aínda que o título non me chegou. Entón, nese suposto, eu teria que clicar aquí e despois máis adiante, cando fagamos a presentación na sede electrónica, terei que anexar pois, a certificación académica e o certificado do recibo acreditativo do pago das tasas. Se o entreguei outros anos, pode escoller o órgano no que o presentei, que é a Subdirección Xeral de Centros e Recursos Humanos, en que procedimento, se non clicamos o anterior non nos aparece, vale? En cale dos procedimentos, a oposicións e en que convocatoria. Vale? E aí, desde o ano 2015, na convocatoria en que eu entreguei eso. Aquí hai moita xente que dice que eu entreguei, no, pero xa non recordo cando o entreguei. Pois non pasa absolutamente nada. Clicamos a opción do documento e anexámoslo despois. Non vai a pasar nada porque a administración teña a documentación duplicada. Seguimos avanzando. Título, no caso das persoas que posúen o título de mestre de ensino primario, diplomatura en profesorado de educación xeral básica, mestre ou grado de mestre en educación primaria, e aquelas outras persoas que posúan unha titulación de licenciatura de enxeñería en que se requira unha especialidade para formar parte das listas. Que quere decir isto? Bueno, pois, que pasa? Que a administración pode consultar, sempre cando nós non nos opoñamos a esa consulta, o Rexistro Nacional de Títulos. Entón, nese Rexistro Nacional de Títulos, normalmente o que aparece é o título propio da universidade, pero non suelen aparecer, ou poden non aparecer mencións, poden aparecer non aparecer nese título especialidades, nese rexistro, etcétera, etcétera. Entón, como vos decía antes, que é algo que tedes que é conveniente que consultedes, que é a orde do 20 de novembro de 2019, onde aparecen recollidas as titulacións que dan acceso automáticamente ás listas de interinidade sin ter que superar ninguna das probas da oposición, pois hai determinadas especialidades nos que pois, se require unha titulación específica cunha mención específica ou cunha especialidade concreta. Entonces, é conveniente que nesos casos, se eu teño un título cunha especialidade en concreta, pois o anexe ese título para que se poida comprobar porque é posible que no Rexistro Nacional de Títulos non me aparezca esa especialidade. O mismo para o caso do grado en educación primaria, onde temos unha mención, pero esa mención a obtivemos nunha universidade distinta, porque ao consultar, volvemos ao mismo caso, ao consultar o Rexistro Nacional de Títulos, pode que non aparezca esa mención, entón, bueno, pois eu acredito. Ou, como antes selecciono, pois eu presentei en anos anteriores. Documentación acreditativa de que teño a formación pedagóxica didáctica, se a primeira vez que me presento vou ter que entregar sí ou sí, obrigatoriamente, no caso de secundaria, no caso de primaria non, porque non é requisito, ou se a presentei xa en anos anteriores, isto xa non o vou repetir para non facer isto moi denso, pois seleccionaríamos aquí. Logo despois ven isto que aparece aquí,
estes dous puntos, onde aparece certificación, no que conste data de inicio e fin, nivel de ensinanza impartida, especialidade, tal. Moita xente xa nos chamou e nos dice que pasa? É que eu traballei xa, cubrín sustitucións, que pasa? Que o tempo traballado xa o hai que alegar agora? Eu pensei que eso había que facelo despois. Isto que aparece aquí non é para que nos acreditemos anos de servizo para o baremo, vale? Agora estamos cubrindo a instancia para participar. Non estamos facendo absolutamente nada que teña que ver co baremo. O baremo, como ben sabedes e como indica a convocatoria, soamente o van a ter que entregar aquelas persoas que superen a primeira proba no momento en que llo requira o tribunal. Entón, por que aparecen aquí estas dúas cousas? Bueno, pois como vos comentaba anteriormente, se nos acreditamos e que traballamos durante 12 meses con anterioridade ao 1 de outubro de 2009, tamén estamos exentos de ter esa formación pedagóxica e didáctica, é dicir, estamos exentos de presentar o máster ou o CAP ou o CCP. Se non o temos, podemos acreditar que impartimos docencia durante esos 12 meses antes do 2009. Entonces, podémoslo facer pois marcando aquí, teríamos que presentar nese caso pois a certificación correspondente dun centro público ou dun centro privado, vale? É para eso exclusivamente. Entonces, se eu teño o máster de formación, aquí non teño que presentar absolutamente nada. Logo, outra cousa que sí que temos que presentar obligatoriamente se é a primeira vez que nos presentamos é o CELGA 4 ou a súa equivalencia, vale? Estou falando sempre, xa vedes que o deixo clicado, no caso de que me presente por primeira vez e nunca entreguei documentación. Se eu entreguei documentación e teño claro en que convocatoria, voume aquí e o marco e entonces xa estaría, vale? Ou ben non me acordo cando a presentei e quero volver a entregala, vale? Isto serviría para acreditar que estou exento da proba de castelán e logo despois viría xa o que é a documentación xustificativa da exención ou bonificación das tasas. Pois ser membro de familia numerosa, discapacidade, vítimas de terrorismo, se vou a solicitar adaptación de tempo de medios, pois terei que marcar tamén aquí, presentar a documentación que xustifique pois esa necesidade de adaptación, un informe médico, un informe de discapacidade, etc. Para as persoas que non posúan a nacionalidade española, pois hai que presentar tamén este tipo de documentación e con eso pois quedaría cuberto pois o que é o apartado de documentación. Repito, para os que vos presentades por primeira vez, se non tedes o título universitario aínda e non vos chegou, pero tedes a certificación académica e pagastes as tasas, teríades que clicar aquí e entregar a documentación. No caso de que teñades algunha especialidade ou algunha mención obtida nunha universidade distinta, tamén teríades que clicar aquí. Logo, no caso de especialidades de secundaria, a formación pedagóxica, no caso de corpo de mestres non, e pois xa está, pola propia titulación xa o tedes acreditado, e a certificación do CELGA 4. Os que xa presentastes documentación outros anos, pois marcaría desa opción correspondente e cando a convocatoria na que a entregastes. Comprobación de datos. Hai unha serie de datos e de documentos que non é necesario entregar á administración porque os pode consultar ela de maneira directa, salvo que eu me opoña a consulta, vale? Que eu teria que facer aquí. A priori eso ven todo desmarcado, pero se nos por calquera circunstancia nos queremos opoñer a que a administración consulte esos datos de forma automática, podemos facelo e obviamente teríamos que no momento da presentación na sede electrónica achegar toda esa documentación. Que é o que consulta automáticamente a administración? O DNI, os títulos universitarios que aparecen no rexistro dos títulos oficiais non universitarios que tamén nos poden servir para acceder á función docente, o documento de que non temos antecedentes penais por delitos sexuais e o certificado do CELGA 4 sempre que fose expedido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística. Vale? Entonces, se nos estamos nesa casuística e non queremos presentar esta documentación, pois podemos deixar que a administración o consulte directamente. E aquí o mismo, hai determinados documentación oficial que pode consultar a administración e que non sería necesario que acheguemos nese caso, no caso de que non nos apoñamos a consulta.
título de familia numerosa, certificado de discapacidade, o feito de estar inscrito como demandante de emprego desde polo menos 6 meses antes e non percibir a prestación de desemprego para o tema da bonificación e exención de tasas. Vale, unha vez que temos coberto ese apartado, volveríamos a premer en guardar e seguinte. No caso de que haxa erros, volvenos a aparecer aquí pois, algún aviso en vermello, e no caso de que este todo correcto, bueno, pois aparecenos aquí un resumo, vale, da nosa solicitude, dos nosos datos persoais, en que nos estamos inscribindo, en que corpo, en que especialidade, por que quenda. Nos manda tamén un aviso de que para continuar debemos pechar a instancia e que unha vez pechada non a podemos modificar, é dicir, non poderíamos tocar nada. Se despois decidimos modificar algo e nos damos conta de que nos equivocamos nun dato ou calquera circunstancia, teríamos que crear unha nova instancia desde cero, vale? Volver a crear instancia e tal. Bueno, pois unha vez comprobado que está todo correcto, daríamos a pechar instancia. Nos salta un aviso que nos dice que si estamos seguros. Bueno, pois estamos seguros, pechamos a instancia e ahora vamos á fase de presentación, e aquí hai dous apartados, por así decilos, que van a ir paralelos, vale? Un é o pago das tasas e outro a presentación telemática. Debemos completar os dous pasos. É conveniente primeiro pois, o facer o pago das tasas e logo a presentación telemática por levar un certo orden. Se queremos crear unha nova instancia, xa nos aparece aquí tamén un atallo para poder facer. Entón, premeríamos en pagar taxas e logo, despois dun certo tempo no que o está pensando, ollo que hai un momento no que está deshabilitado o pago das tasas desde as 11 da noite hasta as 2 da mañá todos os días por un sistema de mantemento do CISTEC, que é o organismo que xestiona a Oficina Virtual Tributaria. E, bueno, aquí nos salta o aviso en verde de que a taxa a pagar xa está xerada e que temos que facer o pago na oficina virtual seguindo o enlace que figura abaixo. Isto non quere dicir que a taxa este pagada, quere dicir que está iniciado o procedimento. Entón, iríamos aquí e vemos que nos aparece un enlace que antes non nos aparecía, que é ir a pago de taxas. Iríamos aquí a ir a pago de taxas e se nos vai abrir unha nova ventá onde nos aparece a Axencia Tributaria de Galicia e temos que escoller, xa nos aparece aquí o importe, 44,17, porque estamos facendo exemplo no caso de secundaria, son 38, 30, non recordo ahora exactamente o importe no caso do corpo de mestres, pero é menor, pero bueno, xa aparece aí con o noso número de operación, o noso número de xustificante, e podemos elegir dous tipos de pagamento: o pagamento presencial ou o pagamento telemático. Se escollemos o pagamento presencial, podemos escoller pois o tipo de entidade no que queremos facer o noso pago, é dicir, teríamos que ir á banca, ou á Caixa Rural, ou á CaixaBank, Caja Rural de Zamora ou a EVO. Vale? Podemos consultar aquí que entidades colaboran. Vale? Imaginades que eu selecciono a banca, premo en continuar, e, bueno, aquí nos dice que temos o documento de ingreso, vale? Que este documento eu xa o descarguei antes para que poidades ver, é un documento onde aparece xa un código de barras e con este documento teríamos que ir a unha das entidades bancarias mencionadas anteriormente e pagar. Un é para o banco e outro é para nós, que nos temos que quedar como xustificante de que pagamos. É importante, sempre que entreguedes calquera documentación á administración, temos que ter algún xustificante do que estamos facendo. Si non temos algún xustificante, ben sexa porque non nos dan no banco ou cando facemos o pago telemático non guardamos un xustificante, ou non chegamos a obter un xustificante, pode que non estemos chegando ao final do proceso. Vale? É algo que tedes que ter en vermello, con fosforito, como que irades. Calquera paso que eu remato, tenme que xerar un xustificante. Vale? Entonces, o banco vai me selar aquí o meu exemplar para o interesado e, bueno, con eso, que nos dice? Que teríamos que volver á oficina virtual tributaria, retomar a operación usando a opción de operación realizadas co número de RNC que aparece no documento. A ver, eu, desde logo, penso que a opción de pago presencial, máis tal como está a situación actual de horarios de oficinas bancarias, etc., é bastante máis engorrosa que facer o pago telemático. Se facemos o pago telemático,
seleccionamos o modo de pagamento que é a través de tarxeta. É posible que se nós non temos unha tarxeta dunha das entidades colaboradoras nos podan cobrar algún tipo de comisión, pero bueno, é algo inherente. Apareceríanos aquí o tipo de pago telemático, premeríamos en ingresar, nos vai a dirixir ao TPV virtual, premeríamos en aceptar, e, bueno, pois vai nos abrir para que nos introduzamos o número de tarxeta, caducidade e o CVV, premeríamos en aceptar. Non o vou a facer porque obviamente eu non quero pagar as taxas, pero bueno, cubriríamos os datos, daríamos de aceptar e isto nos vai a xenerar pois un documento xustificativo de que fixemos o pago con tarxeta e un documento xustificativo do pago das taxas, vale? Que teríamos que guardar no noso ordenador porque, bueno, nos vai a servir para xustificar se hai algún problema que non debería de que o pago das taxas está feito. Vale, e iso sería, pois, con respecto ao pago das taxas. Aquí cambiaría, despois, unha vez feito, despois de certo tempo, pasaría a pago de taxas, pois, pagado, e o último paso que restaría para rematar o proceso de inscripción nos procesos selectivos sería enviar a sede electrónica para a presentación. Entonces, clicaríamos en enviar a sede electrónica para a presentación e despois de certo tempo tamén onde se o vai a pensar, nos volve a saltar un aviso en verde de enviouse o borrador a sede electrónica. Lembre que o borrador non estará presentado ata que o confirme en sede electrónica. Ollo outra vez, fosforito, alerta, action, ten que saltar absolutamente todo aquí. Hai moita xente, ou cada vez menos, pero sigue habendo xente, que pensa que a instancia está presentada. E non é certo. A instancia está cuberta e enviada á sede electrónica, pero temos que asinala e entregala na sede electrónica. Eu sempre fago a mesma analoxía. Isto é como se eu cubro un papel, vou ao rexistro, pero me atopo con un amigo meu, me poño a falar na porta do rexistro e non o entrego. Non me poñen o meu selo. É como se non fose. Vale? Entonces, ollo que non está entregada. Como vedes, igual que antes, aquí nos aparece en estado borrador e nos aparece un novo link que antes non aparecía. Prememos nese link e nos vai a levar á páxina principal da sede electrónica. Nesa páxina principal da sede electrónica podo escoller como me identifico, coa chave 365 ou co DNI electrónico. Eu, como vos decía antes, prefiro sempre a chave 365, entonces nos identificamos. Entraríamos na sede electrónica, onde aquí xa nos vai a identificar como, bueno, pues como que estamos aquí na nosa sede. Os datos xa os cubrimos, por eso xa está enviada a sede electrónica a solicitude que cubrimos anteriormente e agora solamente nos faltaría anexar documentación. Aquí nos aparece referida pois toda a documentación que encontrábamos na pestana da solicitude e nos, bueno, no caso de que xa marcáramos que xa entregamos en algunha convocatoria anterior, non é necesario que entreguemos nada desto. Se é a primeira vez que me presento, pois sí tería que presentar obligatoriamente, como obligatorio, a formación pedagóxica no caso de secundaria, o CELGA 4 e en principio nada máis. No caso de non ter o título, porque non o teño aínda, a certificación académica oficial da universidade e o aboamento das tasas. Vale? Logo, despois, se teño especialidade, bueno, o que falábamos antes. Podemos premer aquí para examinar e nos abriría pois, o sistema de búsqueda de arquivos, buscaríamos na nosa carpeta do noso ordenador a título que previamente xa temos escaneado e o subiríamos aí. Vale? Bueno, unha vez que temos feita, tedes aquí todos os formatos que, como vedes, son un montón de formatos os que se aceptan. Bueno, unha vez que temos anexada toda a documentación que nos interese anexar, premeríamos en continuar, que nos vai a levar ao último paso xa, que é asinar e presentar no rexistro. Vale? Aparecenos aquí pois un resumo do que vamos a presentar, a nosa solicitude cuberta, que podemos ver, e se anexamos documentación tamén nos vai a aparecer a documentación toda que anexamos. E agora é cando vamos a necesitar
o número de teléfono móvil ou o dispositivo móvil que dimos na solicitude, porque nos van a enviar aí unha clave, vale? Unha clave, vamos a recibir un SMS que é o que vamos a ter que presentar para poder presentarnos, vale? E entonces, bueno, pues unha vez que recibimos ese SMS que o vamos a recibir ben no teléfono móvil que indicamos ao cubrir a solicitude ou naquel que teñamos dado de alta na sede electrónica, máis ben no que teñamos dado de alta na sede electrónica, vamos a recibir unha clave que temos que introducir e premeríamos en continuar. Agora xa nos pon que está registrando a solicitude e aquí o que vos decía, que é fundamental e que é o que nos dá a seguridade e a tranquilidade de que temos o proceso completado, os xustificantes de entrega, o xustificante de entrega na sede electrónica e a nosa solicitude xa asinada digitalmente. Estes dous documentos podemos descargalos premendo aquí neles e gardalos no noso ordenador ou, bueno, é conveniente que o fagades e que o teñades, perdón, para evitar posibles erros despois cando saia a lista provisional de admitidos e excluídos, pois temos aquí a xustificación de todo, de que pagamos, bueno, aquí non, a do pago no paso anterior, pero aquí teríamos a xustificación de que está correctamente entregada na sede electrónica e que está asinada digitalmente na sede electrónica. Se despois hai algún problema de administración e poderíamos recurrilo. Vale? Podedes eso, descargalo no vosso ordenador ou ben, se despois accededes de maneira independiente ou a vosa sede electrónica, ides a ter tamén aí pois o procedemento xa entregado e ides ter acceso tamén a estes documentos. Pero bueno, eu sempre vos aconsello que creedes unha carpetiña e que teñades toda esta documentación, tanto o xustificante do pago das tasas, como toda a documentación que entregastes, como estes dous xustificantes aí guardados. Con isto quedaría rematado o noso proceso de inscripción nas oposicións. Quedaría simplemente agardar pois a publicación da lista provisional de admitidos e excluídos, donde se hai algún erro poderíamos facer as reclamacións oportunas e logo despois a publicación da listaxe definitiva. Bueno, espero que este videotutorial vos fose de utilidade para, pois, sobre todo para a xente que se matricula por primeira vez nas oposicións, desexarvos a todos e a todas moita sorte e convidarvos a que nos sigades nas nosas redes sociais, tanto Facebook como Twitter, como a nosa página web www.ampegalicia.es e tamén pois na nosa canle de YouTube, onde podedes atopar este videotutorial e outros moitos que vos poden ser de interese e de utilidade no voso que facer diario como docentes. Quedades emplazados para un novo videotutorial e moita sorte a todos.